todas e a todos. Boas tardes entonces a todas e a todos. Apagamos os móviles, os ponemos en modo avión e imos dar comenzo a cuarta conferencia deste 14 ciclo de información sociosanitaria que celebramos todos os últimos xoves de cada mes, excepto cando temos alguna circunstancia como a desta conferencia, que hubo que adiantalo por problemas da xenda do Dr. Martinón. E, bueno, como sempre, antes de nada, pois, dar as grazas aos colaboradores destas charlas, que son o Concello de Outes, a Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, a Asociación Cultural Terra de Outes, a Dislisbur, que é a Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros, e a Xerencia de Xestión Integrada, que nos dá o visto bo para que as podamos realizar. Esta conferencia é a número 107 desde que empezamos con esta aventura, en 24 anos que levamos, e, bueno, nesta ocasión temos unha conferencia que é rara, porque nós normalmente o público que temos é maior de 65 anos e as conferencias as enfocamos máis ao público que temos nós nas nosas consultas, e non son nenos precisamente, a non ser que sexa de garda ou cando o pediatra non está ou en circunstancias moi especiales. Entón nunca falamos desto, a verdad, pues nunca, en todas estas conferencias nunca falamos das enfermedades, que o que quería era ese enfoque das enfermedades máis prevalentes que hai nos nenos e ter unha visión xeral de cales son esas enfermedades prevalentes, pero como ben me indicou o Dr. Martinón, enfocalo tamén ao tema de vacinas sí, vacinas non, se o coloquio despois se presta ou que nos diga o Dr. Martinón, pois vai a ser clave en ese tema, en ese movimento que eu considero que está sendo moi forte e con xente en teoría de peso que dan argumentos, pero bueno, isto solamente se desmonta con información e coa verdade. Entonces, pois, se iso se presta na conferencia, pois o podremos facer. E para falar destas enfermedades pediátricas máis frecuentes e como previlas, pois temos o Dr. Federico Martinón Torres, que é xefe de pediatría do CHUS. E, bueno, eu a verdade é que o coñezo polos seus traballos, máis que non o coñecía persoalmente, non coincidíramos, bueno, igual en alguna conferencia ou en alguna ocasión, que non o coñecía persoalmente, pero, bueno, teño que agradecerlle primeiro a Dr. Gaciño, que foi o que contactou, é dicir, hai que decirlo todo, porque en este caso foi o gancho. Exacto, eu me inhibí, eu deixei todo en mans do Dr. Gaciño, e a verdade é que o fixo moi ben a través do Dr. Lorenzo tamén, que bueno, que se tamén fixo de intermediario para que isto pudera salir adiante. Decirvos que estaba prevista para o último xoves, pero o Dr. Martinón me contou, creo que se pode decir, se nos vai a Londres, vai estar ali un montón de tempo, coincidía ca nosa data, e entón me decía de que, bueno, que viñera outro ou a cambiar a data, e evidentemente preferín cambiar a data para que o Dr. Martinón podera estar aquí con nos hoxe e nos pudera, pois eso, falar de forma entendible, porque sempre é importante que todos entendamos de que estamos falando, e como sempre, se tedes alguna pregunta, pois o ben esperades ao final, ou se é algo moi imperioso, pois, bueno, cortades a conferencia do Dr. Martinón. E eu, sin máis, agradecendo, como sempre, aos colaboradores destas conferencias, e sobre todo a vos, porque estas xa están sendo as conferencias dos valientes, porque a verdade é que cada día que temos conferencia, cada día nos chove máis que o día anterior, é algo tremendo, e este xa foi convento, e bueno, menos mal que ahora se parou, debía estar aí pensando que tiñamos a conferencia e xa non é tan agobiante, pero a verdade é que agradecervos que estedes aquí hoxe. Entón, sin máis, vos deixo co Dr. Martinón e moitas gracias. Moitas gracias, moitas gracias a todos por estar aquí, máis nun día como hoxe. A verdade é que cando viñamos para aquí non sabíamos se coller o coche ou coller un barco, porque estaba chovendo de maneira copiosa e con vento e con todo, pero bueno, estou moi leve de estar aquí hoxe. Tamén disculpas polo cambio na data, pero bueno, non é que non quixera vir, pero non tiña forma de... Bueno, eran unhas circunstancias, digamos, que se impuso despois e que tiña que estar noutro sitio que
por obligacións profesionais e non por placer e por gusto, como estou pois aquí con todos vos. Entón, o tema é amplio, non, máis que amplio. Eu son pediatra, ademais especificamente de UCI, de traballo no que nos cuidados intensivos pediátricos, esa é a miña formación de base, pero ademais disso, pois son vacinólogo, o que he dedicado ahora máis tempo na miña vida, tanto na investigación como na práctica clínica, como na docencia, no relativo ás vacinas. E as vacinas, que un pouco que puxen de subtítulo na charla, non só é unha cousa de nenos. Eu pensei que iba a encontrar unha audiencia, non tiña moi claro se iba a haber xente de idade maior, se iba a haber xente xoven, entón vexo que hai un pouco de todo. Entón a idea é que eu vou falar de que enfermedades podemos prevenir mediante vacinación, a importancia das vacinas, tanto na idade na infancia como no interese que poden ter as vacinas en nós mesmos, en as persoas que estades aquí. Estou aberto tamén a calquera dúbida ou calquer tema específico. Se é de vacinas, máis ou menos podo responder ou tratar de responder a calquera pregunta. Se é de pediatría, máis ou menos tamén. E se é de outra cousa, pois non, pero intentarei non en calquera caso. Pero non teñades ningún temor en interrumpirme, que eu teño moito rollo. Entón, tamén se os aburrides ou que os digo non entra no que esperades que os contase, decídmelo tamén. Bueno, o primeiro que temos que falar cando falamos de vacunas é, a ver se o susto ahora non nos vai... Sí. Vamos, para facer isto máis interactivo, vamos a utilizar un sistema de interacción por murmullo. Eu vou poñer aquí unhas frases, se estades de acordo, o que tedes que facer é murmurar, facer así. Se non estades de acordo, non facedes nada. Se estades moi de acordo, tedes que facer o murmullo o máis alto posible. De acordo? Unha maneira de medir, primeiro, se estades despertos, pero tamén se estades ou non de acordo comigo, vale? Entón, a primeira frase, la tierra é redonda, estades de acordo? Sí. Non é si redonda, parece solo o murmullo. El sol nos dá luz e calor. Como en Galicia non se come ninguna parte. Las vacunas son lo mejor para evitar enfermedades. Ten humor, está claro que teño un público amigo, porque non sei se o fixestes, porque é a primeira diapositiva para que non marche pola porta, pero non me parece un público hostil, ou polo menos non estades ou non aparecedes en contra das vacinas. O que sí é certo é que este sería o resumen. Hai discutir se as vacunas son seguras e eficaces e como discutir se o sol non é unha estrela que nos dá luz e calor ou que a terra non é redonda. Que non quere dicir que non é xente contraria a él, porque como sabedes hai unha sociedade de terraplanistas que é xente que di que a terra é plana. O problema, como tratarei de explicarvos, é que cando un di que a terra é plana, o máximo risco que corre é non acercarse ao borde da terra plana e caer, se que eso fora posible. Pero cando un está en contra das vacinas e non se vacina, asume riscos e non é consciente dos riscos que asume. Pero non só iso, sino que pon en risco as outras persoas, os seus seres queridos, pero tamén a sociedade na que está. Eso é un pouco do que tratarei tamén en principio de explicar. Entón, seguimos con este sistema de murmullo antes de entrar en materia. Só tedes que murmurar se estades honestamente de acordo. Non o fagades por mí, non podo saber quen está murmurando. Debemos proteger a todos os suxetos de risco frente á gripe. Eso aí, pero bueno, eso... Yo recomendaría la vacuna de la gripe. Aí non hai moito consenso. Yo me he vacunado contra la gripe. Parece, non era o mesmo que cando falamos da comida en Galicia, pero todavía veo que hai xente que si se vacinou, que non. Eso ten importancia porque non é mesmo que pensamos o que dicimos que pensamos e que en realidade facemos. Isto é na vida en xeral, pero tamén en relación ás vacinas. Entón, vamos a empezar polo principio. Polo principio é que isto é un exemplo, sin máis, isto é Estados Unidos, isto é antes das vacinas, isto despois das vacinas. Cada burbuxa é o número de casos que se producían de enfermidade ao principio do 1900, antes de que houvese vacunas. Isto é agora. Con azul, que non cabe ni siquiera no gráfico, era o sarampión. E
E agora o azul xa non está casi. A tosferina, esta que vedes aquí, en rosa, e agora esta aquí. O sarapelo que veis aquí, este puntiño de aquí. E outras moitas grandes que vedes aquí, o naranxa xa nin está, porque o radicamos. A difteria, que era este, xa non temos casos. É dicir, hai un antes e un despois no mundo gracias ás vacinas, eso é innegable. Hai enfermidades que hemos conseguido erradicar gracias ás vacinas e outras que se han reducido moitísimo gracias ás vacinas. Eso non o pode negar ninguén. É algo que é obvio e visible, que temos registros que nos permiten saber o que era antes e o que é agora gracias á vacina. Se o vemos en números, as vacinas é o que millor que podemos facer como profesionais sanitarios. Estímase que se han evitado uns 700 millóns de casos de enfermidade e uns 150 millóns de mortes. E coas vacinas que temos agora, non nas que estamos investigando no meu hospital ou en moitos sitios e as que se van a desarrollar, podemos evitar uns 25 millóns de mortes, aproximadamente 5 mortes cada minuto. Eso é moitísimo. Pero non só iso, sino se utilizásemos as vacinas que temos, que en moitos sitios non chegan, é dicir, se no 100% da población se utilizasen as vacinas que temos, poderíamos evitar adicionalmente uns 2 millóns de casos de enfermidade cada ano máis no mundo. Como funcionan as vacinas? Bueno, pois as vacinas o que consisten en que eu entreno o sistema inmune, a persoa a defenderse desa enfermidade, pero de forma simulada, é dicir, na vacina o que hace é entrenar o noso corpo para cando se enfrente, se algún día se enfrenta coa enfermidade de verdade, saber como reaccionar e estar preparado. É como poñerte un flotador ao rapaz. Cada vacina é un flotador, eu lle poño o flotador ao rapaz, e se está vacinado ten un flotador, non se afoga. De acordo? Eso sería a protección directa, por lo que desarrollamos as vacinas. É dicir, quero protexerme, poñeme a vacina. Quero protexerte, poñote esta vacina. Pero despois descubremos que as vacinas tamén teñen o que se chama protección indirecta. É dicir, que son tan boas que non só protexen a persoa que está vacinada, senón que se hai un número suficiente de persoas vacinadas, os demais tamén se protexen. É a protección de rebaño, que ven estar neste exemplo. Se os fixades aquí, hai tanta xente vacinada, tanta xente con flotador, que incluso os que non teñen flotador poden salvarse porque se agarran os que teñen o flotador. Entón, hai moita xente que non é consciente deste valor que as vacinas teñen. Desde o punto de vista de protección total, salvamos tanta xente casi pola vía indirecta como pola vía directa. Pero se a xente se deixa de vacinar, este efecto desaparece. E iso é o que está pasando cando deixamos, agora que estamos deixando de vacinar. Entón, claro, se este que non se vacina aquí é un cara antivacinas que diz, eu non me vacino, pois ao final está aproveitándose de todos os demais que si nos vacinamos, porque é certo que sí que está protegido, pero é unha protección circunstancial. É dicir, aunque a protección directa existe, se te vas a outro sitio onde haya pouca xente vacinada, esa protección desaparece. Entón, temos que ter en cuenta que a única protección que garantiza a un individuo estar protegido é vacunarse el mesmo. Por qué? Porque se eu estou en un entorno onde todas as mulleres están vacunadas do papiloma, eu estou protegido. Pero se me vou a outro lado, onde non se vacina frente ao papiloma, ou esa protección que teño indirecta desaparece, o meu risco pasa a ser de 0 ou 100%, entendedes o que quero dicir? Entón, esta protección é solo circunstancial. Pero, ademais diso, varía según haya moita xente vacunada ou pouca xente vacunada. É dicir, se hai moitísima xente vacinada, esta protección indirecta é moi amplia, e se hai pouca xente vacinada, esa protección é menor. E hai un punto a partir do cual non existe esa protección. Que quere dicir isto? Que cando empezamos a deixar de vacunar, as enfermedades volven. E volven tan rapidamente como infecciosa sea a enfermedade que queremos prevenir. É dicir, canto máis infecciosa é unha enfermidade, necesito máis xente vacunada para proteger a población, para ter este efecto indirecto. Cando empeza a caer a vacunación, as primeiras enfermedades que volven son as máis infecciosas. Por tanto, a estas alturas se debería saber cal é a infección activa no mundo que é máis infecciosa. Cal é? Non. É un bo exemplo. A gripe.
Tiña que haber feito unha diapositiva. Ti pensas que a gripe é a enfermedade máis infecciosa que hai? Bueno, está ben. Non, a xente entende que a gripe é moi contagiosa. De feito, cando empieza a gripe, todo o mundo acaba coa gripe, non? Bueno, pois a gripe ten un índice de RO, a gripe estacional, de 2-3. Quere dicir que unha persoa con gripe contaxa de media a outras 2 ou 3 persoas. Vale? Outra enfermidade, decirme que consideredes infecciosa, moi infecciosa. SIDA ten un índice de RO de 1,5, 2. É dicir, que unha persoa con SIDA, como moito, contaxa 1,5, máis ou menos. E temos unha idea de o infecciosa que é, non? Como máis transmisible. Outra que creades que é moi infecciosa. A poliomielitis. A meningitis. Pero qual meningitis? A meningitis é unha enfermidade. Hai moitos xermes que poden producir a meningitis. A poliomielitis. Polio é moi contagiosa. É un virus entérico. Pode ser aproximadamente un RO de 4 ou 5. É dicir, que unha persoa con polio pode contagiar a 4. O que pasa é que agora non hai polio porque estamos prácticamente eliminada. Outra. Cal é a máis? O sarampelo. Sabeis cal é o RO do sarampelo? 18. Unha persoa con sarampelo contagia a outras 18 persoas. Por iso, ahora en Europa, a primeira enfermedade que está volvendo é o sarampelo. E a xente dice, es que non, empezamos a deixar de vacunar, empeza a desaparecer os flotadores, e como é a máis contagiosa, é a primeira que volve a topar o camiño para diseminarse. De acordo? É como unha especie A tuberculosis de aviso. pulmonar tamén. A tuberculosis pulmonar. Non é tan contagiosa como o sarampelo. É o máis contagioso. O segundo sería a tosferina. A tuberculosis pode ter un RO de 4 ou 5. A máis eficiente para contagiar é o sarampelo. Por eso é a primeira que volveu. Para que os dedes unha idea de que o gripe, que todos vemos como se contagia de fácil e de ben, non é ni unha cuarta parte de contagiosa comparado co sarampelo. Por eso, se cae a vacinación, a enfermedade volve moi rapidamente, e por eso agora que a xente empezou a deixar de vacinar, non é que non haya ninguén vacinado, non. O que pasa é que para controlar unha infección tan contagiosa como o sarampelo necesitas tasas de cobertura de vacinación moi altas, e se non vacunas por encima do 95% da población, o sarampelo volve e ataca a xente vulnerable, a xente que non pasou a enfermidade, que non está vacinada, ou que non se pudo vacinar polo motivo que sea, ou que só recibiu unha ou 2 doses. Pero iso os dá unha idea de que a veces o que lle ten medo a xente é distinto do que mata a xente. Unha cosa son os medos que temos na cabeza do que nos pode pasar, e outra cosa é que de verdad temos que terlle medo. E iso pasa tamén na medicina. Pero además estamos aprendendo que as vacunas son ainda millores do que podíamos pensar e teñen efectos inesperados, que eu tratei de mostrar aquí, pues, seguindo o exemplo dos flotadores, como este flotador xigante, non? Fabricamos e desarrollamos as vacinas, como dicíamos, para proteger a unha persona frente a esa enfermidade. Despois aprendimos que se vacinamos a un número suficiente de persoas, non só protegemos a esa persona, sino todo o entorno desa persoa e toda a comunidade. Pero ahora nos estamos aprendendo que as vacinas son tan boas que ás veces protegen incluso frente a enfermedades que non podíamos imaginar. É dicir, que teñen efectos adicionais de protección. Por exemplo, pues sabemos que o principal problema que temos agora, uno dos principais que hai no mundo, está na lista dos 10 amenazas máis grandes da OMS, é a resistencia a antibiótica. Estamos quedando sin antibióticos. E a xente non valora o que é eso. Estamos falando de que se non hai antibióticos, tes un flemón na muela e morres, porque non podes tratalo. E agora a ninguén se lle pasa pola cabeza a posibilidade de morrer porque tes un flemón, ou porque tes unha uña encarnada infectada. Pois se non temos antibióticos, volveríamos a ese punto. E hoxe sabemos que as vacinas disminuyen as resistencias frente aos antibióticos. Por qué? Porque disminuyen a necesidade de usalas e protéxenos frente aos microorganismos que son máis resistentes frente aos antibióticos. Pero ademais aprendemos cousas. Isto xa ten unos anos, pero encontramos que unha vacina, a vacina da tuberculosis precisamente, que se inventou para proteger frente a tuberculose, non frente a outras cousas, atopamos que ten un efecto protector maior.
é que a xente que se vacinaba frente a tuberculosis, que xa non se está utilizando no noso país, ademais de disminuir a tuberculose, disminuían todas as infeccións respiratorias e todas as infeccións graves. Demostramos aquí en España que aquelas persoas que seguían vacinándose de tuberculosis ingresaban menos no hospital por calquera infección respiratoria non tuberculosa, é dicir, non por tuberculosis, sino por calquera outra infección, ingresaban menos frecuentemente que a xente que non estaba vacinada. Hoxe sabemos hasta o mecanismo molecular polo que está detrás. Pero non só iso. Esta muller que estuvo en Santiago fai pouco, Delis Fausman, publicou recentemente que esta vacina, a vacina da tuberculose, pode revertir a diabetes e curar parcialmente ao menos, pero incluso totalmente dependendo do grado de diabetes, a diabetes mellitus, que é unha enfermedade de base xenética no páncreas, que non ten nada que ver coa tuberculosis. É dicir, as vacinas, según que vacinas, teñen incluso a capacidade de modular o noso sistema inmune de protección, e hai moitas enfermidades que ten que ver co sistema inmune, co cal poden ser incluso millores do que podíamos imaginar. Isto é un universo casi paralelo, non vou profundizar, pero sabemos que vacunas como a da dengue, da tuberculose, vacunas como a de sarampelo, non só son boas porque protexen frente a esas enfermidades, sino que ademais potencian o noso sistema de defensas e prevén outras enfermidades. Unha delas é o sarampelo tamén. Aprendimos agora que o sarampelo, nos pensábamos, bueno, o sarampelo ten moitísima mortalidade. Non temos medo que non vemos. Se agora lle preguntas a xente que é a enfermedade que tes medo, pois un diría o SIDA, outro as enfermedades que vemos, pero a xente da nosa xeneración, toda esa banda xove de aí, pois seguro que a polio non lle parece un problema. Porque non temos casos de polio, porque levamos moitas xeracións vacinando frente ao polio. Pero seguro que a xente de máis idade aquí coñece xente ou ten familiares que morreron de polio. Como a xente non lle ten medo ás cousas que xa non ve, que fai varias xeracións que non vemos polio, entón xa non lle temos ningún medo ás enfermidades. O mesmo pasa con sarampelo. Pero se sabemos que o sarampelo non só mata directamente, é dicir, que despois de ter a infección podes morrer, e eso pode pasar aproximadamente en 3 de cada 100 casos. Estamos hablando de unha infección que, como dicíamos, era capaz de infectar a esta habitación. Si un solo é capaz de infectar a 18 nesta habitación, uno en 2 días teríamos a todos, se non estivesteis vacinados, estarían todos infectados. E con unha mortalidade de 3%, facede de conta rapidamente. Pero además sabemos que aumenta a mortalidade a largo plazo. É dicir, que se tes a sorte de sobrevivir a un sarampión, despois, durante 3 anos, as túas defensas están afectadas. Entón, un ano despois morres de outra infección menor, dunha gripe, e dis, pobre rapaz ou pobre señor, tivo un sarampelo, sobreviviu o sarampelo, e despois morreu un ano despois de outra infección, unha tontería. Pois hoxe sabemos que está relacionado con ese sarampelo, que o que hace é eliminar todas as defensas que ti tes e deixarte en un estado que chamamos de amnesia inmune, é dicir, que olvidaches todo o que aprendiches para defenderte de outras enfermidades. Co cal, ao vaccinarte do sarampión, non só te estás protexendo frente ao sarampión, sino que estás evitando todas estas outras enfermedades que, como consecuencia do sarampelo, podes ter despois. Ben, pois ao final isto tradúcese en que a pena é que non tengamos máis vacinas. Estas son as vacinas que forman parte do calendario vacunal interterritorial e que están recomendadas para os nosos rapaces e que son gratuitas para os nosos rapaces. Entón, sabendo que as vacinas son boas, e unha vez que están comercializadas, han seguido unha serie de procesos que demostran que son seguras e eficaces, é dicir, non facemos experimentos, sino que hai unha serie de traballos previos antes de que isto se poda utilizar en humans, pois as que acaban entrando no calendario son aquelas das que hai máis casos na comunidade e aquelas que o país pode se permitir pagar ao final. É unha cuestión de dinero. Con este o calendario oficial interterritorial, o gratuito para todos os rapaces en España. Sin embargo, cando ides ao pediatra, o calendario que seguimos é un poquinho máis amplo, e incluímos outras vacinas que non están no calendario sistemático. E aí empeza o lío, porque por un lado tes o calendario oficial que di tes que poñer estas e máis ou menos aquí polo que vimos polo murmullo todos estades de acordo en vacinar, pero despois aquí entra un conflicto por moitos motivos obvios. O primeiro é que
por que o meu Estado ou as miñas autoridades dime que me poña estas vacunas e por que os pediatras dime que ademais poña esta outra. Isto é complexo de explicar, pero basicamente neste calendario que defendemos os pediatras non é que queramos que os pais teñan que pagar esas vacinas para poñer aos seus fillos. Este é o calendario que queremos que o Ministerio faga gratuito para todos os rapaces. O sea, o noso objetivo é que este calendario sustitúa a este calendario. E ao final vai no facendo, porque pensa que con 10 anos, 5 anos, 6 anos de diferencia van incorporando as nosas suxerencias. Entón, mentras tanto, podemos facernos o tolo e non dicir nada e seguir traballando para que entren esas vacinas no calendario ou, polo menos, informando a poboación para que saiba. Pois mira, ademais destas vacinas, tes esta outra, que non son gratuitas, poñete a ti nun problema, porque terás, según os teus recursos, que decidir se podes ou non podes, ou se priorizas eso sobre unha cousa ou outra, pero a nosa obriga como pediatras é informarte das opcións que tes. Ainda que por isto, e podemos despois debatir, pode haber moitos conflitos de intereses, pode haber moitas lecturas, pode haber moitas interpretacións. Pero a base pola que nos facemos estos como pediatras é porque creemos que en función das enfermedades que hai en España e das vacinas que están disponibles, este é o calendario ideal que deberíamos utilizar. E cales son as principais diferencias? Pois, na maioría coincidimos. Nós recomendamos o rotavirus, que é unha vacina que se administra desde que naces e que non é gratuita para todos os nenos. Recentemente empezou a ser gratuita para todos os nenos que son prematuros e nos levamos moitos anos recomendando. Que é o que produce o rotavirus? Produce gastroenterite aguda. Fundamentalmente produce diarrea. E vos me diredes, bueno, pues unha diarrea non vai morrer dunha diarrea. Efectivamente, en un país como o noso é pouco probable que un rapaz morra dunha diarrea. É verdade. Pero esta enfermidade mata a un rapaz cada 50 segundos no mundo, pero a maioría en países en vías de desarrollo onde non lle podes poñer ni un suelo. Pero se calquera aquí tuvo un rapaz con unha enfermedade por rotavirus, sabe que se o teu fillo ten 20 deposicións no día, ten que estar ingresado no hospital, e ao ver sufrir e ter dolor, dis, bueno, pues non vai morrer desto, pero que necesidade teño de velo no hospital, de estar levando o pediatra 3 veces primeiro ou despois de que este deshidratado. É dicir, non se traduce para o individuo ou para a percepción unha enfermedade tan grave como, por exemplo, pode ser unha meninxite, pero para un país é moi rentable. É dicir, incluso, aunque os nais e os pais dixeran, bueno, podo pasar por isto e podo tolerar que sea un rotavirus, tenemos moitísimos estudios demostrando que o aforro para o sistema sería moitísimo, porque é a principal causa de ingreso hospitalario por gastroenterite, hasta que empezamos a usar a vacuna. Pero es que ademais demostramos que esta vacina disminuye as convulsións nos rapaces, é dicir, que os rapaces que se vacunan de rotavirus teñen menos ingresos por calquera tipo de convulsión que os rapaces que non se vacinan de rotavirus. Isto é un traballo que fixemos no noso hospital e que está publicado nas principais revistas do mundo e no que estamos traballando. Pero non só iso, sino os primeiros países que empezaron a vacinar frente a rotavirus han empezado a demostrar unha disminución da incidencia da diabetes mellitus tipo 1 nos rapaces vacinados. É dicir, que eu estaba xa convencido de que hai que vacinar para prevenir o que a vacina prevén, que é a gastroenterite aguda grave, pero es que se ademais disminuye o risco de que o meu rapaz teña convulsións, se ademais disminuye, que non sea moito, o risco de que teña unha diabetes mellitus tipo 1, se ademais disminuye a incidencia de enfermedade celíaca, que son cousas que estamos descubrindo, creemos que debería estar no calendario como está en todos os países do noso entorno europeo. Por tanto, esta é unha das principais diferencias que temos. Sí. Unha persona con a nena que tuvo nos centros dices rotavirus pode ter algún problema ahora cargar, porque a miña estuvo 6 días ingresada. A única vacuna que non lle di estuvo 7 días. Bueno, a que pasaches mal, non morreu, pero pasaches mal. Non, estuvo 9 días, 7 días. Porque ninguén quere ver o seu fillo sufrir, sobre todo se o que ten podes evitar. O sea, o problema é que non temos suficientes vacinas frente a todas as enfermidades, pero as que temos deberíamos utilizar. Se o que penso é que estas vacinas teñen que ser gratuitas, porque as vacinas son unha inversión, non un gasto, e que esa inversión non debería recaer nos bolsillos dos padres, necesariamente.
ou que habería que buscar outras fórmulas máis imaginativas de financiación, porque ao final os recursos son limitados. Pero que non podemos estar nesta guerra na que estamos agora, que unha vacina non sea gratis non quere dicir que non sea boa ou non sea recomendada. E que eu a recomende non quere dicir que eu sea vendido á industria ou que a mí me paguen os laboratorios, que sí, por suposto, porque gracias a eso temos un grupo de investigación con 40 persoas e porque evidentemente os laboratorios que venden vacinas non son ONGs, venden vacinas, pero tamén os que están detrás do cambio climático, a favor ou en contra, tamén hai un negocio detrás, e non quere dicir que a razón sea boa ou mala, non sei se me explico. É dicir, eles teñen que vender as súas vacinas como os que tratan o dolor de cabeza, vendemos analgésicos, unha cousa non quita outra. O que tenemos que ceñirnos a decisión científica e as evidencias científicas. E ao final, lamentablemente, reduce o precio. É dicir, ou a priorización dentro dos recursos en diferentes precios. Entón, en resposta a túa pregunta, se recuperou de esa infección, non ten que ter ningún problema. As persoas se infectan máis dunha vez frente ao rotavirus, pero o episodio máis grave é o primeiro, o sea que se alguna vez volve a ter unha infección por rotavirus será menos grave que o primeiro episodio. E incluso como moito terá unha leve diarrea e ni siquiera notarás que é moi raro que unha persoa que se tuvo un episodio grave e que tivo que ingresar teña que volver a ingresar por ese motivo. E se tuviera alguna secuela como consecuencia desa infección xa saberías agora. É dicir, non ten secuelas a largo plazo ou algo que agora non se vira dentro de unhos anos base. Eso xa pasou, mala sorte, pero non vai a pasar. Perdón, o plazo para vacunarlo é hasta 4 meses. O plazo para poñer a vacuna. Sí, esta vacina, a infección por rotavirus, podes tela durante toda a tua vida. Pero a maioría dos casos acontecen nos primeiros anos de vida, concretamente no primeiro ano é onde temos o pico máximo. Pero a vacinación ten unha pauta moi estricta. Outras vacinas, se non as puxeches coa idade, podes a poñer despois. Pero a vacina de rotavirus tens que empezar sí ou sí, a primeira dose ten que ser entre as 6 semanas de vida e as 12 semanas de vida. E completar a pauta vacunal antes dos 6 meses. De acordo? Entón, se xa ten esa idade, xa non está indicado. Pasaría algo por facelo? Probablemente non, pero nunca debemos utilizar ningún produto farmacéutico e menos unha vacuna fora da ficha técnica, salvo que as autoridades te digan que o fagas ou haxa unha situación epidémica no que tengamos que tomar medidas especiais. Entón, o ideal é vacinar frente a rotavirus os lactantes entre as 6 semanas de vida e 12 semanas de vida poner a primeira dosis e según a vacina que utilices serán 2 dosis ou 3 dosis. Hai 2 produtos distintos no mercado. É unha vacuna oral, unha vacuna que se tolera ben, e efectivamente a enfermedade que estás tratando de prevenir non é a meninxite, non é tan grave como as outras que estamos falando, pero bueno, aquí tedes un exemplo que non estaba preparado. No, a miña ten todas as vacunas de pajo, tenes todas. Pero non estábamos de acordo para poñer o caso de bueno, porque isto habitualmente é super contagioso. Porque afortunadamente a todas as demais vacinas e as das enfermedades máis graves estamos usando. Entón vemos enfermedades que a gravidade que vemos é que os nosos fillos sofren ou que teñen que ingresar, porque afortunadamente aquí temos vos medios para tratar esas enfermedades. O problema é que en os países en vías de desarrollo, cando chegan a ese punto, despois morren porque ni siquiera hai con que poñerlle un sorbo. Pero bueno, se encima podemos evitar que chegue, é moito mellor, que un pouco que decimos. O resumen é moi contagiosa. De feito, se alguén que teva rotavirus tocou este botón aquí, o rotavirus pode estar aí vivo hasta un mes. Entón, a única forma é lavarse moi ben as mans, con produtos que derivado do excipiente alcohólico profundamente con agua e sabón, por iso é moi contagioso, e por iso nas guarderías hai moitísimos casos, sobre todo se non están vacinados. Entón, esta é unha das principales diferencias. E despois hai 2 diferencias máis. As vacinas do meningococo, que é a principal causa de meninxite que todavía queda no noso medio, e as vacunas do papiloma, que nos pediatras temos unha indicacións amplias. Entón, por que estamos obsesionados por meningococo? E particularmente eu estou obsesionado con meningococo, porque o principal tema de investigación no que levo traballando toda a vida é porque sabín morrer suficientes rapaces por esta enfermedade. Como que din as autoridades, é certo é que hai moi poucos casos
de enfermedade meningocócica no noso medio, é certo, nunca tivemos tan poucos, pero non necesito máis. Entón, se eu vexo casos como este é un rapaz, mirade agora, foi no 2009, 16:42 horas, trae o rapaz a nai, e trae o rapaz porque ten un pouco de fiebre e ten unhas petequias, veis que ten uns puntos rosos que se ven desde aí, máis ou menos, non? O rapaz non ten moi mala pinta, veis que está co chupete, está tirando o chupete, subiu a UCI a nai co rapaz nos brazos, pero xa o médico que veo en urgencias asustouse, porque nun rapaz que ten fiebre e petequias nun medio como o noso, o primeiro que hai que descartar é que non sea unha enfermedade por meningococo, unha meninxite. E de feito acertou. Entón, mentras ni siquiera falábamos coa nai, se ten aquí unha vía, está pasando yo antibiótico, o rapaz ten botón, fixexadvos que está movendo as pernas, bueno, podes incluir na fotografía que non está moi grave, está, bueno, sabemos nós que ten unha cousa moi grave, pero a nai veu porque lle saíron unhas ronchas, non porque estivera moi preocupada polo rapaz. Son as 16:42. As 16:55 é o mesmo rapaz. Está na UCI, unha das mellores UCIs máis preparadas que hai en España para a enfermedade meningocócica. Sabemos desde o primeiro momento que ten, estamos poñendo o mellor tratamento posible que hai que poñer. Han pasado 13 minutos, non fai falla ser médico para darse de conta que está moito peor. E o que vedes que está pasando na piel está pasando no cerebro, no pulmón, no páncreas, en todos os lados. Eso é unha meninxitis. Este rapaz, a pesar de todo o que o fixemos, morreu, pois, non sei que hora era, as 18:15 morreu. Hemofiltrámoslo, puxémoslle todo o que existe. A nai trouxe en brazos 1 hora e media antes. O primeiro que pensa a nai é que matei no eu, claro. Eu trouxe o meu fillo mal, trouxe no mellor sitio, o sea, o que soe pasar despois desto é que a nai denúncianos. Porque di, bueno, trouxe o rapaz enfermo, pero non dá tempo nin a conocer. Pero afortunadamente non morren sempre, pero si vemos moitos de todas as idades, adolescentes, lactantes, todas as idades. O problema é que a veces non morren, pero sacámonos adelante. Pero temos que cortarlle dúas pernas un brazo, 2 brazos, porque a meninxite produce amputacións. Eso que veo xo eu como clínico. Entón, eu cobro os laboratorios cando fago os estudios clínicos para eles. Nos no hospital temos xente contratada gracias a que nos pagan os laboratorios para desarrollar as vacinas, pero a verdadeira motivación do que nos pon enfermos e polo que eu me peleo cos políticos, cos do ministerio, con que sea, porque eu non quero ver isto. Eso é o verdadeiro conflito de intereses que eu podo ter. E temos máis de un, este é Abel, esta foi Vicky, tuvemos que levar as pernas, pero a verdadeira razón redúcese en isto. Estamos gestionando miseria. Non é unha cuestión de poucos ou moitos casos, é unha cuestión de que o dinero que se inverte en vacinas en España non é nada. Do total de gasto farmacéutico de todas as medicinas que utilizamos, que se gastan 14.670 millóns de euros ao ano, a vacinas destínase o 1,1%. Entón, ao final, estamos gestionando miseria, estamos pelexando por unha parte moi pequena, a pesar do impacto que ten na saúde global, por unha parte moi pequena do presupuesto. Tan pequena que todas as vacinas de España costan o mesmo que repetir unhas eleccións. Así que con todas as eleccións que repetimos, poderíamos ampliar todo o calendario vacunal e invitar a Portugal. Esa é a realidade. Entón, o problema non está en que utilizamos o diñeiro, sino do diñeiro que temos, decidirem en que é máis rentable utilizar. Entonces, as vacinas, para min, é unha prioridade moi importante. E a outra vacina onde pode haber diferencias é o que chamamos a vacina do papiloma humano, que supoño que coñecedes. Que é o virus papiloma humano? É unha infección moi habitual de transmisión, sobre todo, basicamente sexual, é dicir, calquera persona sexualmente activa, pouco ou moito, vai entrar en contacto co virus papiloma humano. Ainda que esperase a ter 60 para empezar, pois cando empece os 60 vai entrar en contacto. É dicir, empezase a entrar en contacto desde o inicio da actividade sexual. É unha infección que a maioría de nós somos capaces de curarnos, pero ás veces queda aí persistente e en uns poucos casos acaba derivando en cáncer.
Cal é o cáncer máis frecuente relacionado co virus papiloma humano? O cáncer de colo de útero. Ese cáncer era un dos cánceres máis frecuentes nas mulleres hasta que empezamos a vacinar. Pero o problema é que seguimos estudiando, moitos anos despois, sabemos que non é o único cáncer de cervix, o cáncer cervical que está relacionado co virus papiloma humano, sino que hai outros, o cáncer de ano, o cáncer de vagina, o cáncer de pene, etc. No que o virus de papiloma humano é un ingrediente necesario. Non quere dicir que sea a causa deses cánceres, sino que é o ingrediente necesario para que o cáncer se produza. É como se non poñes a levadura no pastel, non sube. Non faz o pastel só coa levadura, pero se non lla pos non sube. Pois podes ter todos os ingredientes do pastel para un cáncer, pero se non hai virus papiloma humano, non é cáncer. De acordo? Entón, o que descubriu Harald Flughausen, o Premio Nobel de Medicina, foi iso, que se eu elimino o virus papiloma humano, elimino o ingrediente necesario para que exista ese cáncer. Entón, o cáncer de colo de útero, evidentemente, é un cáncer que poden ter só as mulleres ten colo de útero. Pero o de ano, o de pene, e sobre todo os de cabeza e colo, sí que están en homes e mulleres. De tal maneira que neste momento sabemos que o 5% cansouse de mí, non sei se quedou sin batería. O 5% que pasou? Dicía que ahora sabemos que de todos os cánceres que existen, o 5% de todos os cánceres están relacionados co virus papiloma humano. O 5% de todos os cánceres que coñecemos. E se eres unha muller, o 10%. É dicir, que un de cada 10 cánceres está relacionado co virus papiloma humano. Entón, eso que aprendemos agora, eso é no que estamos intentando traballar para ampliar as indicacións de vacinación. Entón, cando empezamos a traballar coas vacinas, recomendábamos, solo pensábamos no virus, no cáncer de cuello de útero nas mulleres, e por eso a vacinación, a indicación era vamos a vacinar as nenas antes do inicio da actividade sexual. Pero despois aprendemos que había máis cánceres, despois aprendemos que unha muller, aínda que estivera exposta ao virus papiloma humano, ten risco de reinfección e de reactivación, por lo tanto está indicado vacinar tamén, é dicir, non é importante o feito de que hayas tido incluso unha lesión por un virus papiloma humano, o que marca é que eres unha persoa de risco. Por qué? Porque demostras que non te defendes ben frente a esa infección. Entón, se algunha tuvo un fin ou unha lesión cervical como consecuencia de un virus papiloma humano, hoxe é gratuita a indicación de vacinación como parte do seguimiento postumoral ou post-tratamiento. Por qué? Porque unha persoa que ten unha lesión por virus papiloma humano nun sitio ten máis risco de ter unha segunda lesión por virus papiloma humano noutro sitio. Un exemplo. Un home que ten unha verruga xenital que está producido por un virus papiloma humano ten 20 veces máis risco de cáncer de ano que un home que non tuvo unha verruga xenital. Por lo tanto, te está sinalando que ti eres unha persona particularmente sensible a este virus. E, por tanto, as indicacións vanse aumentando. Entón, neste momento, que é a indicación universal? O que pensamos o que difire das recomendacións oficiais é que os homes tamén teñen que vacinarse. Por qué? Por acelerar o beneficio na muller para conseguir esa protección colectiva que falábamos antes, é dicir, que tanto os varones homosexuales e as mulleres homosexuales e heterosexuales estén protegidas, pero tamén porque o propio home é unha diana de esa enfermidade. Entón, eso se ha mellorado. Ahora mismo, un home que se declare homosexual e que teña menos de 26 anos ten vacinación gratuita frente a virus de papiloma humano. Pero pensamos que eso é discriminatorio e que non é necesario que teñas que declarar a túa tendencia para recibir ou non a vacuna. Entón, no calendario que falábamos antes, o da Asociación Española de Pediatría, a recomendación de virus papiloma humano que vedes aquí abaixo é, lo veis, non? Sí. É que está aquí abaixo, tanto para homes
como para mulleres. E o motivo é ese, non é outro. Vale? Moi ben. E o cáncer nos testículos tamén sirve para eso tamén. Hai ese todavía non está demostrado, pero o grupo que traballa en él, que é o grupo de Xavi Bosch, un bo amigo no Instituto Catalán de Oncología, publicou que unha parte dos cánceres de testículo, non todos, pode estar relacionado co virus papiloma humano tamén, pero non todos. É dicir, hai un cáncer de cuello de útero que o 100% son relacionados co virus papiloma humano e, por exemplo, de cabeza e colo, solo o 25%, un de cada 4. Pero claro, neste momento, o número de cánceres de cabeza e pescozo, en número total, son máis numerosos que os cánceres de colo de útero. É dicir, que solo evitas un de cada 4, pero o número total é elevadísimo, non? Xa superaron os cánceres relacionados co tabaco ou con outras cousas. Bueno, pero unha das cousas que quería transmitiros hoxe tamén é que as vacinas non son só cosa de nenos. Todas as vacinas das que falei hasta agora son vacinas que utilizamos nos rapaces. E todo o mundo ten ben sensibilizado a idea de vacunar os nosos rapaces, protexelos, bla, bla, bla. Sen embargo, hai vacinas para outras idades. Unha é nas embarazadas. Aquí hai moitas mulleres xóvenes con fillos. Vacinastevos de todas as vacinas que están recomendadas no embarazo? Que vacinas están recomendadas no embarazo? Quen sabe? Non. Efectivamente, as que están recomendadas ahora son a gripe e a tosferina. E por que pensades que están indicadas? Por que vacinamos frente a gripe a unha muller embarazada? Moi bien. Esa é unha das razones da vacunación maternal, é que a nai transmite ao fillo as defensas. Pero no caso da gripe, que é o que a xente non sabe, a gripe é moitísimo máis grave na muller embarazada que unha muller non embarazada. É dicir, que no caso da indicación da vacunación da gripe é porque a mortalidade da gripe nunha muller que está en estado é máis do doble que unha muller que non está en estado. É unha situación de alto risco. Entón, a protección que buscas vacinando na embarazada frente ao gripe é dual, é protexer a muller e protexer tamén o recién nacido. E sabemos que, por exemplo, os que nacen agora de mulleres embarazadas que están vacinadas, disminuye o risco de ter unha infección por gripe nos primeiros meses de vida en un 50%, é moitísimo. E a gripe é unha enfermedade que pode matar. E a gripe é unha enfermedade que a un rapaz moi pequeno de 6 meses, dende logo vai no ingresar e en algúns casos pode ter consecuencias graves. O sea, que non é unha cousa balai. Sin embargo, a xente non lle ten medo a gripe. Dime. Pero por que como é unha tosferina, pues non menos a unha 4 meses a medio. Se te embarazada, pero en inverno, te deben iniciar. A tosferina se sabe que non é gripe, non é iso. Bueno, eso vamos falar agora, porque é algo que tampouco entendo eu. Porque o mismo obstetra, a mesma matrona, os mesmos centros, e a xente está convencida da tosferina, que é algo que estou publicando ahora os traballos no meu grupo co Dr. Redondo, publicamos agora, presentamos no Congreso Mundial os primeiros resultados de utilización da vacuna da tosferina en embarazadas, e empezamos a utilizar os internos siquiera esos resultados. Hoxe sabemos que vacinar a muller embarazada frente a tosferina funciona, pero cando empezamos a facelo por desesperación, porque estaban morrendo rapaces como consecuencia da tosferina, e buscando o que ti dicías, a nai transmite esas defensas, e nas primeiras semanas de vida, que cando a tosferina é máis grave, evitamos. Pero non tiñas esa información. En cambio do gripe, sabemos eso fai moitísimos anos. Moitísimos anos. E, sin embargo, esta é a cobertura de vacunación que temos en España, en embarazadas, de tosferina é do 33% no 2017-18 e de gripe do 21%. Por iso digo que a información e a educación é esencial. E que, volvo a esa mesma frase que non é miña, que non recordo quen a dixo por primeira vez, pero o que asusta a xente e o que mata a xente son cousas diferentes. E no caso da tosferina, a única razón de vacunar a nai de tosferina é protexer o recién nacido. Pero no caso da gripe, é protexer o recién nacido e, ademais, protexer a nai. É dicir, toda muller que ten ahora un fillo nesta época do ano que está empezando a onda epidémica, o recién nacido, a probabilidade de que se contaxe de gripe é altísima. Esa é unha boa razón, pero é que, ademais, pode ter complicacións no parto. Esa é unha das razóns. Pero despois, bueno, estamos traballando en moitas máis vacinas.
Isto vai se ir incrementando. Estamos traballando en outras vacinas pensadas na muller embarazada. Estamos traballando en vacinas frente a outras enfermedades, é dicir, a vacinación de adulto vai se a ir ampliando. Nos acabamos ahora un traballo que se vai publicar ahora no New England Journal of Medicine, que é a revista máis importante de medicina, de vacinación de muller embarazada frente ao virus respiratorio sincicial. Non sei se os soa que é o virus respiratorio sincicial, e a principal causa é como a gripe grave. Eso é o meu teléfono, non sei se é un pouco impertinente. É a forma de gripe grave dos lactantes máis pequenos, non? Pois esa vacina administrarse a madre para proteger os recién nacidos. Todavía non está comercializada, pero haberá máis. Estamos desenrolando vacinas frente ao citomegalovirus, frente aos streptococos. O que quero dicir é que xa non as vacinas xa non solo para os nenos, sino que está traballando en vacinas para todas as idades. E tamén para os adultos. De feito, agora xa temos un calendario para adultos. De feito, o calendario nacional di calendario común de vacinación ao longo da toda a vida. Ahora ben, solo están aquí as prenatais, as de embarazada, estas dúas, e estas de adulto, é dicir, a maioría sigue sendo vacinación infantil, pero isto ten que ir mellorando. E de novo aquí hai discrepancias nas vacinas de adulto que están financiadas e as que non os pediatras, pero si eu como vacinólogo penso que deberían estar incluídas, porque temos máis das que estamos utilizando e vai haber todavía máis. Estamos traballando e hai vacinas frente ao zóster, hai vacinas tamén de seguinte xeración frente ao pneumococo, estamos traballando en vacinas de todo tipo e vai haber un calendario complexo que nos afecta como adultos e en as diferentes etapas da idade adulta. Pero vamos mirar un par de cousas das que están financiadas. Unha é da gripe. Esta cobertura máis ou menos que hai en persoas por riba dos 65 anos en España. 65%. É o ideal, e nós é o que dice a OMS que como mínimo deberíamos conseguir, e só se vacina dos maiores de 65 anos, que é a indicación gratuita, un 50 e pico %. Bueno, a xente pensa que a gripe é unha tontería, pero non o é. É unha enfermidade que pode matar, directa ou indirectamente. E o 70% das persoas que cada ano en España morren de gripe non estaban vacinadas. E ademais é cutre morir de gripe. É dicir, se morres porque te atropella un camión, é mala sorte. Se morres porque tes un cáncer de laringe inoperable, pues é unha mala cousa, pero morir unha gripe é cutre, sobre todo se podías vacinarte. Se morres da gripe, a pesar de haber estar vacinado, é moi mala sorte, pero polo menos tes a conciencia tranquila de que fixeches o que tiñas que facer, porque si é certo que a diferencia de outras vacinas, a vacina da gripe non é tan precisa como outras vacinas, porque o gripe cambia cada ano e cada ano temos que cambiar a composición da vacina. E uns anos acertamos o 100% e outros o 30 ou 40%. É dicir, que o funcionamento da vacina de gripe de ano a ano pode valer entre un 30% de efectividade e un 100% de efectividade. Eso non o sabemos hasta que pasa a estación. Pero bueno, volvo a dicir, morir de gripe, pues parece un pouco estúpido. Entón alguén me dirá, boa, pero por unha vacina que total ten unha efectividade do 30%, que só vai evitar un de cada 3 casos, ou que vai disminuir o meu risco de gripe un 30 ou 40%, pois non me merece a pena. Se eu vos dixera que hai unha vacina que disminuye o risco de infarto de miocardio, de ter un infarto no corazón, un 30-40%, usarías esa vacuna? Inda que hubiera que ponerla cada ano ou cada mes incluso, sí ou non? Solo un 30%, digo. Bueno, pues está demostrado e publicado en el New England que a xente que se vacina de gripe disminuye o seu risco de infarto de miocardio comparado ao que non se vacinan aproximadamente un 40%, entre un 33 e un 45% dependendo do estudio. Así que se non os queredes vacinar de gripe porque non os importa a gripe, non os vacinades, pero vacinadevos de gripe pensando en non ter infartos. Porque a gripe, sabemos hasta o mecanismo molecular. É moi longo e moi difícil de explicar. Pero confiade en mí, está publicado nas principales revistas do mundo. Se non te vacinas de gripe porque non te importa ter mocos ou porque pensas que vais ter unha carallada,
pensa que a persoa que está aquí vacinada de gripe ao lado do que non está, o risco este invierno de morrer dun infarto de miocardio é aproximadamente un 40% menor. Esa é a diferencia. No, a pregunta de que ahora hai moita información da vida, bastante máis que anos atrás, pero con referencia a este ano, eu fago un comentario que entre uns amigos, aí atrás, na ocasión, estamos así, e decían que non se vacunaban porque nunca tiñan gripe, tiñan resfriados, esas cousas e tal, e que a vacuna da gripe unha vez que andates que, en fin, non sabes como vai a ser, pero se te meten antes e non sabes, o sea, ese medo, non? Ese non teñas medo. O único que seamos seguro é o peor que che pode pasar con unha vacuna da gripe é que non funcione ben, é dicir, que non acertemos na composición cos virus que circulan, porque varían de ano a ano. As vacunas da gripe son mortas, é dicir, non teñen virus vivos, é dicir, a vacuna da gripe non contaxia a enfermidade. Hai moita xente que di, puse unha vacina, aos 2 días estaba, aos 2 días colleches outra cousa, pero a vacina non ten a culpa. É dicir, se che caeu o brazo, mellor infectouse onde te pincharon, pero se tes gripe pola vacina da gripe, é un milagro. Eso sí que é un milagro, é imposible. E logo a outra cousa típica é, nunca teño gripe, pero ano que puse na vacina, collí un gripazo, non? Eso son coincidencias non ten. Eu podo poñeros moitos exemplos deso. O exemplo principal é, non sempre que non te pos socar o cinturón no coche tes un accidente. Dicir, oye, fun a traballar sin o cinto e non pasou nada, é certo. Non é 100%, nas vacinas tampouco. Nin as vacunas funcionan 100%, nin as enfermedades matan ao 100%. Entón, hai xente que o mesmo virus o mata en unha hora e outros que son resistentes. No caso da enfermedade meningocócica que os puxen antes, nos estamos traballando desde fai moitos anos en estudiar por que uns rapaces poden morrer, como ese caso que os puxen ali, en menos de 2 horas, e outros, co mesmo bicho, non lles pasa nada. Eso ten que ser algo que ten que ver coa persoa, non co bicho. É dicir, o bicho é o mesmo, pero este morrer en 2 horas, este outro non descubrenos sin querer. E hoxe sabemos que descubrimos que hai unha base xenética, é dicir, que non todo o mundo é igual de sensible frente a esas enfermedades. Pero eso mismo atopámoslo frente ao gripe e frente a moitas enfermedades. Ao final, a relación entre as infeccións e as persoas é totalmente individual. É dicir, non todos temos o mismo risco frente a todas as enfermedades. Eso é así. Por eso hai xente que na gripe ten un catarriño, outros un pouco de moco e outros morren. O problema é, como sabes ti que eres o que lle vai pasar nada ou que vai ser resistente? O día que saibamos eso, e tamén estamos traballando no noso grupo en eso, que é o que se chama vacunación predictiva ou personalizada, que é poder detectar individualmente cal é o teu risco real de unha enfermidade, entón direi, a ti teño que vacunarte con 40 dosis, a ti non, porque eres resistente de forma natural. Podo poñer moitos exemplos, o de rotavirus. Sabemos que 1/3 dos rapaces é resistente ao rotavirus, porque lles falta o receptor nas células do intestino o que se une ao rotavirus. É dicir, que literalmente poderían comer rotavirus e non se infectarían. Se eu pudese identificar a priori que non ten ese receptor, aforraríame 1/3 das vacinas. Pero a día de hoje iso non o podo facer, ou sería máis caro que vacinar. De acordo? No futuro será individualizado, pero medo non hai que ter. As vacinas, unha vez que chegan ao mercado, é que a... Dime, sí, bueno, una pregunta relacionada con esta vacina de meningococcus de la administración de el capítulo de C, sí, a ver, sí, pero hacer no. Entón, quisiera saber se unha ten posibilidade de administrarla, que período me recomendaría... Bueno, a vacuna de C, no meningococo temos 12 serogrupos, 12 na familia, dos cales 5 son os máis importantes, o A, o B, o C, o W, o Y. Hasta fai pouco, o principal en España era o C. Despois era o B, e para o B non existía vacina. Entón apareceu o Bexero e outra máis que se chama Trumemba, que son capaces de prevenir o B. De acordo? Pero agora, nos últimos anos en España, disparouse o W. E por iso, en España, sustituíse no calendario vacinal a utilización do C
os 12 anos polo ACWY. É dicir, a mesma vacina, pero en vez de ter solo o C, ten o A, o W e o Y. Entón, todos os rapaces de 12 anos van recibir esa vacina gratuitamente. Ahora, 12 anos. Sí, os que cheguen aos 12 anos van recibir esa vacuna en vez da que hasta agora se recibía aos 12 anos, que era o do C. Hasta agora aos 12 anos poñíanse solo C, e agora vais a poñer a CWY. Ahora, a pregunta é, espero como un rapaz a que teña 12 anos? Ou espero... No, a resposta é, eu penso que non. Eu vacinaría o meu fillo xa, para os 12 anos falamos. Por qué? Por lo que tratei de explicaros aí. É dicir, hai moitos casos en Galicia, non? Pero non quero que se xa o meu. É certo que as decisións non deben tomarse de unha forma emocional, e que isto ten un coste, tamén te digo que non ten un risco. É dicir, as vacinas son seguras, pero, bueno, tens que valorar individualmente se podes ou non podes, ou que priorizas ou non priorizas frente á vacinación. O que eu teño claro é, se podo evitar ou disminuir os boletos de que o meu fillo teña unha enfermedade deste tipo, eu quero poñer todo o que poida neso. E o mellor é máis importante que o avó lle regale a vacina do CWY que a consola última ou que o último teléfono móvil ou o último xogo da Play, porque ao final non hai diñeiro para unhas cosas e para outras sí. Aínda que o que eu penso é que esa vacina debería que ser gratuita. Por qué? Porque os calendarios de vacinas non están solo para evitar as enfermedades que están agora, sino as que poden vir. É dicir, non debíamos esperar que os casos estén aquí arriba. A obligación das nosas autoridades é anticiparse. Cando está aquí xa non fai falta ser médico para saber que temos que vacinar, pero antes de chegar aquí pasou por moitos pasos. Entón, nos levamos avisando non aquí que había que empezar a vacinar, agora xa estamos aquí, e uns levamos peleando, e para eso están as hemerotecas, e para eso nos decíamos, non hai cosa, e van vir, porque os teñen en Portugal, os teñen en Londres, os teñen en Holanda, que pasa, que somos distintos de aquí? Non. É dicir, os bichos non entenden de idioma ni de barreiras xeográficas. Ou que penses que a fronteira de Portugal nos protexe a enfermedade que está ali. Entón, agora non hai moitos casos. Entón, a probabilidade de que o teu fillo teña unha enfermedade por meningococo é moi baixa. É a realidade. Temos unha incidencia de menos de 1 por cada 100.000. É dicir, só un rapaz de cada 100.000 vai ter unha enfermedade meningocócica en Galicia. Se tes en conta que a corte de recién nacidos que son 60, nin siquiera 40.000 por aí, en Galicia 40.000, 50.000, pues va a haber moi poucos casos, podemos ter 3, 4 o ano. Entonces, desde un punto de vista da saúde pública, les fan contas e digo, bueno, é mellor ter 2 casos e aforrarme a vacinación de toda a población. Pero a conta que ti faz é diferente. É dicir, a perspectiva de saúde individual é diferente que a perspectiva de saúde pública. Eu podo entender as dúas visións. A miña misión é informar, e que ti tomes a decisión informar. Se ti me preguntas, podo facelo? A resposta é sí. Se ti me preguntas, é seguro? A resposta é sí. Se ti me preguntas, cantas dosis teño que poñer? Depende da idade. Se ten máis de 12 meses, é unha única dose. Se ten menos, dependerá, pode ser 2 dosis ou incluso 3 dosis. É dicir, a partir dos 12 meses sería unha dose única. Igualmente que se vacina, por exemplo, aos 12 anos, sí. Que sería... Se aos 12 anos le poñen outra vez, non lle vai vir mal. De hecho, de feito, o que recomendo, se eu fora quemando, se eu fora que tivera control, poñería no calendario a vacinación 1+1+1. Poñería unha dosis aos 4 meses, outra aos 12 meses e outra aos 12 anos. Por qué? Porque no caso das vacunas de ACWY, sabemos que se vacinamos os de 12 anos, que somos adolescentes, son o principal reservorio de transmisión. Entón, non só protegemos a esos rapaces, sino que ademais evitamos que o pasen os outros. E sabemos que eso funciona. O problema é que para evitar os casos lactantes vacinando adolescentes, teñen que pasar 4 ou 5 anos de que este vacinando a todos os adolescentes. Entón, a idea é boa, pero o efecto non vou ver este que pase un tempo. Entón, mentras, isto é unha boa decisión desde saúde pública, pero mentras é como, espero que o meu fillo de 7, 5 anos a que teña 12. Ou teño un de 12 e outro de 7, este vacina e outro non. Entón, para min, a idea é, se podo, intentar proteger.
vacinar canto antes. Eso, se o vas facer, fai iso. E logo recordarla ao... Despois o pediatra se sabe o que ten que facer. A miña recomendación é que cando chegue aos 12 anos que lle pongan o recordo, non lle vai facer daño, ao contrario. Vale, logo, os 12 anos que ten que levar a papiloma e máis esa que estás dicindo. Esas dúas vacinas son gratuitas no noso sistema. Salvo que seas varón. Se é varón, a indicación de papiloma non. Pero se tes 12 anos, en vez de poñer o C, que é o que lle poñían, vanlle poñer o ACW obligado. Se ti non vas notar nada, lle vai poñer as 4 cepas. Vale? Ah? Xa non vai ser nada para o coloquio. Bueno, eu os conto, es que No, somos 8 menos 20, digo. eu xa dicen que teño moito rollo, así que tienes que te cortas. Chega hasta donde consideres e... No, ao revés, a mí parádeme, porque eu podo teros aquí esta mañana. Estamos falando do meu libro, que son as vacinas, e de eso teño rollo para dar e tomar. O sea que... Es que estamos falando do mesmo todo. A vacuna da meningite ou do meningococo, meningite é unha enfermidade que produce moitos bichos. Pode producirlo o neumococo, o hemófilos e o meningococo. O neumococo e o hemófilos están no calendario. E despois no meningococo tiñamos no calendario o C. Agora incluíse, en vez de o C, o ACWY, só os 12 anos. E o que plantexaba ela bueno, espero os 12 anos ou vacino xa. E o que digo é, os meus fillos, se eso responde a tua pregunta, os tres teñen 3 edades diferentes e os 3 os vacinei tan pronto a vacina estuvo disponible. Claro, pero preguntei porque eu por si podías, non dixo que todas as veces que non a dicen que eu escolhendo. Pero preguntei para informarme de si podía poñer igualmente, se se podía, pero dixo non a ser 12 anos, pero non sabía... Esos 12 anos, bueno, contestoute ben no sentido de que efectivamente esa baixa a poñer os 12 anos, pero que tens que ter claro é que a tua filla, o fillo, hasta que non se poña a vacinar, non está protegido. 4 meses de que? 5 meses de idade? Pois eu poñería unha aos 6 meses, outra aos 12 meses e outros 12 anos, porque se pos a primeira dosis despois dos 6 meses só necesitas unha. Se ten menos de 6 meses hai que poñer 2 dosis. Se é un recién nacido e o queres vacunar de ACWY, tens que poñerlle 2 dosis antes dos 6 meses, os 2-4 meses, e outra dosis os 12 meses de idade, o sea, como facemos con neumococo. Se o teu fillo ten máis de 6 meses, só é necesario poñer unha dosis entre os 6 meses e os 12 meses e outra a partir do ano. E xa está. O sea, que por eso digo que depende da idade. Ahora, todo isto é relativo. Se ti me preguntas, o meu fillo ten 14 anos, cal é a probabilidade de que morra de unha enfermedade meningocócica? O que che podo dicir é que é máis probable que o teu rapaz varón morra de un cáncer por virus papiloma humano que dunha meningocócica. Por números, por probabilidades. Un cáncer que vai ter cando teña 50 anos ou 40 anos, non como rapaz, ou 60 anos. Pero se ti me preguntas por inversión numérica, é máis probable, coa incidencia actual, que teñas un cáncer por papiloma que morras de unha enfermedade meningocócica. De feito, nos estudiamos en Santiago cual é en números para orientar os pediatras, e o máximo risco de enfermedade meningocócica é nos menores de un ano. A partir de que cumples o ano, o risco de que teñas unha enfermedade meningocócica redúcese un 50%. E cando cumplen 14 anos é un risco un 80% menor que un rapaz de menor de un ano. Pero non é cero, como tampouco é cero para ti. É dicir, tamén un adulto pode ter enfermedade meningocócica. Entón, onde pos o límite? Eso é o problema, as autoridades ponen un límite moi alto. Eu, como médico, moi baixo. E como un pai, todavía máis baixo, no sentido de que eu quero risco cero. Igual que lle pos o cinturón no coche e lle pos o tal, pois as vacinas me parece unha boa inversión. Que insisto, se queremos controlar a enfermedade desde un punto de vista de saúde pública, a única maneira a través dos calendarios vacinais. Pero bueno, a situación é a que é, dicir, estamos creando un calendario de ricos e outro de pobres, un calendario dos que se o poden permitir e os outros que non. É certo
estamos contribuindo os pediatras e eu individualmente aquí, da forma que os contas cousas, e que te vayas a ir todos daqui, vayas a ir vacinar. Alguén dirá, e este vai cobrar por cada vacina que se poña no tal. Claro, pero a ver se me entendedes, é dicir, é así. Estou poñéndose un vereto, estoy dicindo que hai unha enfermedade grave, estoy dicindo que podedes evitar. Si tuviéramos aí un quiosco de vacinas, vamos, facía ahora tarde o tío, mentre estábamos dando a charla, poñendo as vacinas. Entón, é difícil explicar isto como creendo como eu creo nas vacinas e coñecendo tamén o que as enfermedades fan e que non parezca interesada a miña recomendación, pero eu penso que facemos moitas cousas menos útiles que a vacina en xeral. Entón é unha oportunidade, é unha bola menos. Do mesmo xeito que non son infalibles, do mesmo xeito con que aínda que poñas o cinturón de seguridade podes morrer. Eu gusto de coloquios e hai un coloquio que antes que decía... Se los deste lado poden preguntar, díganme.